Eu non sei que me dá este home, porque xa fai moito tempo que debía estar na casa. Pois, calisquera día, douche un feitizo de namorar e volvo de toliña, como me chamo Saturio que o fago. Eso sería unha traiduría. Así Deus me salve, como che reviro sentido cun pededizo. Con non tomar xarope nesta botica, Tamén che podo dar polvos seguidores ou píldoras de malicia, que son máis ardentes. vaite con don Saturio que quer chegar por lo atalio. E entón, vostedes xa non atopa maneira de enamorar polas boas. As mulleres e os peixes cóllense con artimañas. E como xa vou indo a correo, Un vello raposo e con moita experiencia. Pero a mí non me colía, non. Se fose boticario legal e honrado, veríamos. pois, queréndome polas boas, xa non che fago traiduría. Ti escolle. Tanto como querer, ainda non o dixen eu. Pero quen sabe? Depreciei tantos mozos. Ai, eso sí. Porque os amoríos gastan o corazón e chucha nos iso. A min costaríame un home... Un home direito, con cabeza ben asisada, feito direito. Para casar non me levaría ningún tulitates. Entón, eu son o tal. Non digo tanto. Pero hai os peores. Vostede é un home de moito mérito. E con moita calva, esa é a verdade. Non fagas caso. Todo isto é testa. Ai, mire para aí. Pois ten razón. Non reparará ben. Cando tiña máis pelo, non tiña tanta cabeza. Pois entón, compre que meditemos. Porque para casar, gostaríame un home con cabeza. Con cabeza e corazón. Eu teño un corazón que non me cabe no peito. Este condenado de don Saturio está me engaiolando. Se non me defendo... E se non te defendes, que? Se non te defendes, métote nesta casa para mandares en min e conto acabado. Ah, sí? E as súas irmáns? Que nas ouviría. Miñas irmáns son como a 4 santiñas. Sí, pero son 4. Serían como a 4 nais. Ou como a 4 sobras. Agarra un bocadiño, Nela, a ver se nos entendemos hoxe. Non podo, que xa é hora de darlle o xarope ao meu pai. Vou. Agarra un bocadiño. Non podo, Saturio. Xa ven que lle retirei o don. E iso algo proba. Falaremos outro día, sí? Cando? Cando veña por máis xarope para o meu pai. Ai, que tarde. Canto máis tarde, máis ilusión. Abur, Saturio. Abur entón de liña. Esta rapaza non é tola, non? Semellame que lle acomodo. Ela quer casar con home maduro e deitarse en sabas de bolín. Ten talento. E ti, Satur, casaríaste con ela? Casar. Casaría se as miñas irmás desen o seu consentimento. Ela ten un celme no falar. E que corpo! Sería capaz de deixar as miñas irmás por seguirlo ao mesmo inferno. Xa perdín os dedos, pero aquelas cousas que cantabamos en Santiago non as esquezo, non. Lembro-me unha vez, eu coa guitarra e os meus compañeros de pousada a cantar. Que serenatas demos. La, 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 la.
teu doce